Co obxectivo de estudar inglés, Anxo voou a Nova York hai xusto 40 anos. Foi traballando do que puido e foi quedando ata que ao final chegou a estudar aquí na universidade, graduándose como mestre na Queen's College. Aínda que agora xa está xubilado, Anxo fixo unha labor como profesor que foi ben recoñecida. Imos ver se é tan bo mestre ensinándolle a nosa Alba o corazón de Nova York. Hola, Anxo. Hola, Alba. Que tal? A ver, Anxo, de onde és, primeiro de todo? Bueno, eu son de Esteiro, da ría de Muros, en Noia. Do concello de Muros. Medio veciños daquela. Exactamente. Mira, e cantos anos leva Anxo aquí, entón? Pois eu levo aquí 40 anos. Vim aquí no ano 85 e ainda estou por aquí, ainda. E a que te dedicas? Eu ahora mismo me dedico a estar cómodo e vivir ben, pero eu fui mestre por 30 anos na cidade de Nova York. Estar cómodo e vivir ben significa que estás xubilado daquela. Exactamente, se eu o fago. E en que ocupa o teu tempo? Que eu sei que ti xubilado de todo non estás. Pois sigo estudando, sigo facendo traballos con certas universidades, certos traballos, e sigo tamén colaborando con centros a veces de emigración, de emigrantes. Por que me citaches entón nesta Rúa 14 e a pé deste sitio, Anxo? Porque aquí encontras, se mirades para este lado, atópase a Nacional. A Nacional é un lugar emblemático que acollía aos emigrantes que viñan todos de España. Outros galegos, evidentemente. É unha sociedade de beneficencia que dáballe acollida a eses momentos, axudábos económicamente a buscar traballo, é o que facían naqueles tempos. Na zona onde te asentaches cando chegaches, ali en Queens, había máis galegos, é dicir, tenías unha comunidade. Claro, porque evidentemente o que facíamos era conocías a alguén, e se alguén conocía a alguén máis, e había sempre un galego que alquilaba ou un cuarto, ou alquilaba un apartamento, ou incluso xuntabaste un fin de semana e ibas a ver alguén que conocía a outra persona que pudiese dar traballo o luns ou a semana seguinte. E nesta rúa na que se xuntaba a comunidade galega, damos cun local que aínda segue funcionando dende entón. E temos aquí un lugar que mellor, xa con o nome solo sabemos que Café Riazor non pode ser máis galego que un galego. Café Riazor. Estamos no Café Riazor, que foi fundado por un galego que se chamaba David Romero Outeiral, que era da zona entre Boiro e Noia, creo que dun lugar que chamaba Incures. Este home fixo aquí un restaurante que sabes que ten a esencia, ten un menú dos nosos, evidentemente. Como auténticos neoiorquinos, Alba e Anxo collen o metro para chegar a un dos edificios máis destacados da cidade, o Gran Empire State Building. Anxo, vai a vistas. Sí, é verdad que son preciosas. Está un día fabuloso. Que vemos desde aquí? Pois mira, aí enfrente está o que é o barrio de Queens, que moita xente de acordo se terá familiares aí, e ao norte de Queens, naquela zona de arriba de todo, está o barrio da Astoria, que é onde hai dous centros galegos de emigrantes. Máis direito, ao fondo, está o aeropuerto do Kennedy, que é onde chegamos todos últimamente. E ti, vindo de Esteiro, cando chegaches aquí, non alucinaches? Eu, cando cheguei aquí, esperaba, salindo Kennedy, esperaba encontrarme con edificios e ver as estrelas da televisión todas saltando pola calle. E cando cheguei ali, encontrei-me con edificios baixiños e daí me dei conta que estaba nas aforas de Manhattan. Cando vin a Manhattan o día seguinte, pois sí, aí daí me dei conta de que isto era como nas películas, impresionantes. O primeiro a noite que cheguei aquí, acórdome que tomei o tren só, non sabía moito como andar no tren,
e nada máis salí á calle, creo que había un lío con policías e ladróns, saí correndo, eu metíme nunha esquina, falei co do tren para entrar e fui amañando, pero si eran aventuras de emigrantes, evidentemente. E os traballos eran temporeiros, eran ir a unha semana ou un mes nunha cousa que non sabía facer, pero que, como tiñamos mans, e como vos galegos, facemos o que faga falta. A fama de traballadores xa se tiñan, así que... Exactamente, entón seguíamos pa diante, como todo o mundo. Nos inicios, Anxo tivo varios traballos diferentes en Nova York, pero finalmente acabou sendo profesor durante moitos anos. Como a calquera emigrante ten moitas anécdotas que contar, algunhas relacionadas coa súa faceta como gaiteiro. Por exemplo, na miña clase, eu teño levado a gaita galega, e enseñei aos rapaces que son de todos lados que estaban ali, e tocar o gaiteiro para eles quedaban emocionados. Cantar unha vez que estamos cantando Eu chorei o domingo á tarde, con rapaces que non falaban galego nin español, e que puña a canción na pizarra, empezamos a cantar Eu chorei o domingo á tarde, e aquilo foi fascinante. Cando cheguei aquí en Nova York esperaba que todo o mundo falaría inglés, que ia practicar o idioma, ou a lingua, e cando baixei do autobús do aeroporto, esperaba chegar ali, entraba ao meu apartamento, e de repente vexo un que me chama do lonxe, e dime, ti eres de Esteiro, e digo, vai, home, se chego a Nova York, baixar do avión, e o primeiro que me topo é un paisano que me conoce. E mira, outra cousa moi satisfactoria que te estás facendo aquí o Modesto é que, en realidade, ti tes fuches premiado pola cidade de Nova York, pode ser? Foi un premiado no 2013, gañei o premio do mellor maestro de historia do estado de Nova York, que é grande, e quedei segundo contaron en todo o país. No país en Estados Unidos, no país inteiro. Entón, se abriu un montón de portas porque podía viaxar a certas universidades, a certos cursillos de verán, e seguir facendo o que me gustaba. Vas moito a casa aínda? Vou todos os verans, sempre que poda ir, irei e poda ir, seguir indo. Levo indo casi todos os verans, menos a pandemia, evidentemente. Sí, todos os verans Galicia está aí colgada na nevera, di hai que ir a Galicia este verán. Exactamente. Sniffing up drugs, all in the nose. Could have died so young, now looks ugly and old. No fun was now when she reached the... Hai un día ao ano no que Anxo, xunto con outros galegos, percorre a Quinta Avenida tocando a gaita. Sí, o que oides, pola mesmiña Quinta Avenida, onde están todas as tendas de luxo. Bulgari, Chanel, Tiffany's, Louis Vuitton... Estamos na Quinta Avenida. Claramente. A Quinta Avenida é a calle máis rica de todo Nova York, de Manhattan. É unha calle que tamén para nós galegos é moi importante, porque o día da Hispanidade marchamos pola Quinta Avenida, o sea... Ai, sí? Sí, os gaiteiros aquí vamos marchando por aquí tocando as muiñeiras e as jotas que nos gustan a nós, que é un día excelente. Vamos con grupos de centros de migrantes, vamos todos compartindo, é o único dos poucos días que nos juntamos todos. É unha alegría grande, pois, facer ese tipo de acto musical e cultural, claro. Aínda que nos ensinou o corazón de Nova York, Anxo non vive no centro da cidade. Para despedirmonos del, imos ata a estación na que ten que coller o tren. Pero, ollo, non é unha estación calquera. Anxo, toca despedirnos, pero aproveitamos para acompañarche ao sitio de onde sais, que é maravillosísimo. Sí, bueno, é verdad, sí, estamos en Grand Central Station, que é unha estación de tren moi bonita, feita polos Vanderbilts, e aquí temos que tomar o tren en destino a casa. Agora ti vas para casa, porque ti te la túa familia enteiriña feita aquí en Nova York. Sí, estamos todos aquí, sí. Porque as túas fillas son americanas. Claro, son americanas. E non teño pensado tampouco marchar daqui. Gostolle moito a Galicia, como todos os fillos de galegos e galegas, claro, pero a realidade é que estamos noutro mundo. Anxo, moitas grazas por acompañarnos no día de hoxe. Despedímonos a do Latitude Galega. Manda aí un bico a todo Esteiro. Mando un bico a todo Esteiro, un bico tamén a todos os amigos de Esteiro, a familia, e a todos que a veces non me acordo, non me lembro deles, pero lembrome no corazón.
Qué bonito. Pois despedimos desde aquí, Pues vale. desde a estación central de Nova York. Chao, chao. Imos coa quiniela de latitude galega de Anxo, o noso profesor. Se falamos de gastronomía entre Esteiro e Nova York, con cal quedas? É unha pregunta moi fácil de responder. A comida de Esteiro, pero con moita diferencia. Onde están mellor os prezos? Últimamente aquí a vida está un poquinho máis elevada porque compramos moito máis arriba do que podemos pagar. E para a festa que elixes? Para ir de festa hai que irse no Bran. E no Bran é moito mellor estarse alá en Esteiro, porque en Nova York fai moita calor. Onde notas que a xente é máis hospitalaria? A xente depende do que veña. Se ves a mirar a cultura, a meterte dentro dunha cultura nova, Nova York é unha cidade excelente, o sea, prefiero Nova York. Onde hai mellor humor? Oh, humor galego. E por último, que clima prefires? Como dixen antes, o clima de Nova York é extremo. Eu prefiero as primaveras aquí ou outonos de Nova York, pero os verans de Esteiro.